San Bernabé está situado na parroquia de Martín, é un núcleo importante que incluso, según veciños me teñen dito, que ali se iba a facer unha iglesia, pegado ao que é o santuario. Está cerca do Eo, cerca da Marronda, é dicir, é cerca da área recreativa da Corte Vella, é dicir, é un sitio emblemático, e despois ten outra virtud, que está nun punto que se pode dicir entre 4 concellos, moi cerca, porque está a Fonsagrada cerquiña, está pegado á Ribeira de Piquín, está pegado a Pol, está en Baleira, é dicir, está dentro da naturaleza, como digo eu, pura e dura, que eso é moi bonito, non? Eu chámame Tino Díaz, son de Esgrade, da Pousada do Boieiro, da parroquia de Coilledo, Baleira, bueno, a miña misión é explicar o que é o santuario de San Bernabé da Xasteina, na parroquia de Martín, un santuario milagroso, sacro logo, donde a súa misión é a auga, é dicir, a misión dese santuario é que ao carón do santuario pois hai unha fonte, e iso, como moitos, como máis na provincia de Lugo, pois esa fonte colle o nombre do sacro, é dicir, dese santuario, non? E ali os devotos pois teñen pois dúas formas da devoción. Unha é ir ali, beber auga, traela para casa, e despois na casa, pois, se teñen algunha enfermedade, pois o que fan é botala na enfermedade, ou, se non, para prevenir, para que non lles veña a enfermedade. Ese é o primeiro punto, que o máis simple, non? A segunda parte é que a min é a máis interesante, é a xente que vai ali e móllase con os panos, mollas a cara, ou os ollos, ou a parte onde este enferma, e despois pois deixanas colgadas ali no que é a naturaleza que hai ao lado, e iso para eles é como un milagro según vayan pudrindo o que é dicir os panos, ou os zapatos, ou a parte que deixen do corpo, non? Según vayan pudrindo, pois iso eles implícalles de ser un milagro que lles vaya desaparecendo a enfermedade. Ese é principalmente o da santuario. Despois, no interior tamén teñen, como quer dicir, unha devoción da cera, é dicir, partes do corpo que tú das unha limosna por a parte do corpo, xa bendice o que é o sacerdote, e tamén a xente pois vai por eso tamén, é dicir, pero a principal é a auga desa fonte. Eu creo que nace incluso no que é os cimentos do santuario, e ali hai moitos devotos, moita xente devota, e na cera tamén. A celebración principal celebrase o día 11 de xuño, ali hai moita xente, dicen misa prácticamente todo o día, e antiguamente, agora non, aunque hai agora, fan festa algúns anos, pero antiguamente ali había merendas, non era só a parte da devoción, era unha festa de merendas e de festa do pueblo, non? Principal. E da devoción, pois, eu prácticamente non ten máis sentido. Pois, ali ao carón naceu
personaxe moi importante non só para todo Galicia, que foi Arxemiro Rico, o mestre dos mestres, no mesmo pueblo. Eu me figuro que Arxemiro bebeu moitas veces desa fonte. Eu algunha vez digo, pois, a mellor hasta lle, aunque non creo moito nos milagros, hasta lle afectou, non? Porque el foi, naceu no 1905 e mataron no 1 de outubro do 1936. El vivía ali, tiña a escola un pouquiño despois do santuario, e el non daba solamente clase era mestre titulado, pero non daba solamente clase aos nenos titulados, daba clase aos de bachiller e aos de magisterio, onde sacou profesores. El tiña a súa obra de teatro, tiña o seu coro e tiña unha biblioteca que naqueles tempos dicían que era máis importante que a que había en Lugo. El, como dicía, a min vanme matar por aprender a ler aos nenos, e mataron por aprender a ler aos nenos. Bueno, pois é un legado que está moi pegado ao santuario, moi importante, porque eu, para o meu entender, a devoción de todos os devotos que van ali son porque creen que as enfermedades moitas veces curanse de outra forma, pero a mente cura moito. E Arxemiro tamén lles curaba a mente aos nenos para que foran máis aló, non? Entonces, eu creo que está a devoción dun lado e está a devoción de outro lado.